O xurado dos premios de gastronomía de Galicia fallou este luns os gañadores da edición deste ano. Na categoría de potenciación da cociña galega en Galicia, o premio recaeu en Alberto Domínguez, do restaurante de Berto de Ogrove. Mentras, Melquíades Álvarez, do restaurante O Torreón de Madrid, foi destacado por potenciar a cociña galega fora de Galicia. No apartado de premios a labor de toda unha vida, o xurado recoñeceu a labor das cociñeiras dos restaurantes Mundial de Fene, Río Lor de Quiroga, Chelo de Viana do Bolo e Agarimo de Lalín. Ademais, Conservas Porto Muiños e a Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo recibirán os premios a empresa e entidade que máis se distinguiron na promoción dos valores da nosa cociña.